E non me deu tempo a acabar de disfrazarme. A ver quen anda por aí. Non sei se estades por aí ou non estades por aí, pero eu teño que acabar o choio este. Vou facer como fan os famosos todos. Moi boa tarde, quen eres? Quen está por aí? A ver, contádeme algo. Que me estou acabando de disfrazar. A ver, quen anda por aí? Que entroidos andan por aí? Quen me anda por aí? A ver, faládeme. Porque eu, como sempre, non sei se teño ben isto, porque a mí se non me fala a xente se me poño nervioso. E se non me falades eu non sei se estades aí, e se non estades marcho, porque a festa xa empezou, e se non estades por aí marcho. A ver, onde están os chats? Ten que haber. Hola, María Souto. Hola, que tal, Celi? Sí que había xente aí, home, como non iba a haber xente, Dios mío. Guapo non é. O sea, guapo non son, pero teño un pelazo. Bueno, o conto é que, moi boa tarde, e o conto é que temos que agachar o pelo, este todo, porque hai no que meter aquí, hola, que tal, María José, hola, Soledad, María José Rodríguez, Elena, Balbina, Santa Uxía, que tal, choqueira total, miña filla, xa xo dixo eu. Eu non sei que facedes hoxe aquí, habendo festas de entroido, como hai, porque en todos os sitios ten que haber festas de entroido á forza. Hola, que tal, María Dolores? Wicca, hola, que tal? Wicca, de onde é Wicca? Wicca non me sona a min. Creo que non tivemos unha Wicca por aquí. Me chispa. É que me molesta o demo este, que sei que vai a chover, entón, pois, teño que levar paraguas lá, porque... María Souto, moi boa tarde, María Souto, lá ti que faz aquí, en vez de estar a disfrazarte? Esperade que me tendes que axudar, Eu agora así, agora recollo o pelo, vou falar así un pouco máis así xa, vou recoller o pelo, e agora tendesme que dicir, porque eu son moi presumido, a camisa dos domingos, entón non sei se poñer o sombreiro, non me gusta moito, ou se poñer a chisma, que penso que vai ser a mellor opción. Vai ser este, xa me gusta máis. Hola, que tal, Mercedes? Mercedes, outra Mercedes, desde Melide. Escoita, e logo non tendes disfraces por aí, festas de disfraces ou así? Porque teño que feitar o bigote, porque o teño un pouco largo, pero mentres non o afeito, vai ben así. Que dicides? Teño que poñer ojeras, porque, a ver, vamos a manchar por aquí, así, un pouco, porque senón parece que teño a cara moi blanca, e non me pega de estar así a traballar todo o día. Non? Un pouco mellor, non? Hasta por aquí teño que poñer así unha pouca barba, porque senón... A ver, que me fala? Ten espírito de vella, di ela, porque non se disfraza. Vas a ter que buscar un mozo gapo como a min para que che leve á festa, porque senón hai que ir á festa. A ver, vos que decides? Así? Terei que dar así un pouco, porque non teño un lápis axeitado para pintar a barba. Entón, pois, así, máis ou menos. Non, se é outra cousa, non? Vos que decides así? Palillo na boca, aí vai o palillo. Que me falou do palillo? O palillo na boca, María Elena, era xa a repanocha. Iso era o que iba a facer, ainda que ti non me dixeras, porque se tiña que... E máis, palillos só non a levar todos, porque vou agora para un baile, vou botarche uns cachachós por ali, a rechispa, non sei andar co palillo na boca dun lado para outro, Hai que practicar, todo se practica.
Pero palillos vamos a levar, porque deixei de fumar, e ao deixar de fumar, pois teño que ao deixar de fumar, teño que ter o palillo na boca, senón me dá o nervio, ou collo a motosserra, vou picar leña ao monte, ou donde teño que comer palillos. Desde que deixei de fumar, que me dixo o médico que non podía fumar. Ola, Victoria, moi ben vida, Conchi, mellor con esta, non? Pois teño outra, teño outra máis grande, vou lá enseñar. Espera. Eu teño aquí, a ver, a ver, se o paraguas me dá para me sentar. Teño esta que é máis grande. Entón, ves-me dar o palillo? Xa sei andar con ele, mira. Bueno, eso, vou probar con esta lá, a ver se vos gusta máis. Vou con esta, eu que vos me dixades que estou jopo. Unha cousa, ideme buscando o nombre, porque teño que cambiar de nombre, senón non cola. Entón, ideme buscando un nombre xeitosiño, xeitado para hoxe. Quero que me bauticedes xa agora. Espera, aí vai. Esta é máis dura de meter aquí. Este non mente. Ai, sí que mente a cosa. Esta é moi grande, esta é un champelón. A ver, se hai por aí quen conoxa estas cousas. Esta creo que é do País Vasco, é das grandes. É das grandes de Ormí. Esta mellor. Está rapísimo. Mas eu xa sei que vou coller unha moça, non, vou coller media dúcia delas. De 20 anos para 30, máis vellas tampouco xa nas quero, porque as máis vellas tampouco non che traballan moito, nin nun lado nin noutro, nin de día nin de noite. A mí me falta media dúcia de moças guapas para que me ven traballar á leira, lom. Está o batume para apañar, hai que ir á leña, hai que estirar o aljeiro, fai falta media dúcia de mozas. Si queres, avísame para poñer. Bueno, a outra non, esta non, xa me dixeron que non, esta non, porque esta parece de choqueiro, esta parece de entroido. Espera, esta é moi pequena e non ten o chipirrote aquí arriba, tampouco. Esta non. Xa me dixeron que non, eu xa non vivía tampouco jopo con ela, xa sabía que non iba a coller moza, non iba a coller ninguna. Te outra cousa, joder, deixa-me arranxar así. Que xa outra cousa. Agora, manzanillas e cousas desas sonche cousas de outra xente. Eu quero un chiquito de viño. Vou preparar un chiquito de viño. Viño, aí vai, do de verdade, se sabedes, verdade así. A rechispa que de espuma fai, mirade pa aí, é bo viño, é viño da casa. É catalán negro, mezclado con catalán roxo. Ai, mi madriña querida. A pequena é máis gallega. Pois sí, eu penso que isto tamén me vai ben ao xeito. Isto xa me vai ben. Bueno, que me contades logo? Que facedes por aquí tanta xente logo? Non tenes máis que facer. Digo eu porque podíades ir a unha festa, non hai festa dentro do vosso pueblo, se non vindes ao meu, que aquí hai festas por todos os lados, A primeira é mellor, esta era a primeira, é a máis guachi. Pode poñer así algo, pero de lado non, que parece un quinto da Marina. Eu cando fixen a Marina, puñía de lado, cando fixen a Mili, pero agora xa non. Agora xa a puño de lado. Fuches á misa? Non che vou moito, Bueno, eu vou xa á misa, pero quedo fora na porta, a vigilar a ver quen entra e quen sale. E depois vou tomar o chiquito, ali, a de Pepe. Vou tomar o chiquito sempre de viño, porque me poñen ali unhas tapas de callos con garbanzos que subo, máis un cacho empanada de millo, de xouvas. Sempre me poñen empanada de xouvas, de millo, cun chiquito de viño. Sales dali comido, pides un par de chiquitos de viño e sales dali comido co que che poñen de comer. Ali está xa. Te vai a misa moito non vou, Vamos a mandar un bico a Conchi porque está malita.
Conchita malita non vai a vir á festa comigo a bailar hoxe, ao mío para a semana. Mirad unha cousa, vi se me ven o bigote ou pinto máis. Porque estou vendo que teño moi blanca a cara, quero dar aspecto de tipo rudo, dos que traballan de sol a sol, co trator na leira, polo menos así canto aquí, así, non? A ver, depois vou repasar, sí. Arrechispe, que rato que digo. Bueno, que me contades logo? Moi boa tarde, desde Bos Aires. Eu teño un primo lá en Bos Aires, José Luís. Manda saúdos agora porque teño que marchar, dentro de pouco. José Luís, logo chegas para marchar, logo. Se manda un saludo, chegas, manda un saludo e vaste. Ti logo fala a festa tamén, montase nun instante. A ver, diz que sorpresa. Pensou que se confundira de canal, Dios mío. Pensou que se confundira de canal. Eu xa vos dixen que hoxe era entroido. É que había que ir de entroido. Vou poñer un pouco a garba máis por aquí. Bueno, depois teño que poñer máis barba. O seu era deixar medrar o bigote e telo de verdade. Pois era o seu. Poñer un bigote de verdade. Pero hasta non me prestou, me acordou. Afeiteime outro día. E tiña que ir á misa e afeiteime. E agora estou sin bigote. O bigote vese ben. Bueno, pois vese ben. Bueno, saludiña, con viño, Que estás chegando a ver se pensades que... Mira, a serra de viño, me cajo. Saludiña, saludo de todos vós. Os difuntiños que van a dar tamén. Teño que botar gaseosa. Sin que me vexe ninguén, porque quero parecer un tipo duro, pero... Ai, como amarga, Dios mío. Bueno, vas a ir á misa de San Benito. Mira unha cousa, María, eu misas se non vou a moitas, pero se non hai un bar cerca tampouco non teño que ir. Ir á misa de San Benito é perder o tempo, porque ali en San Benito non che hai un bar onde tomar un chiquito, ni nada. A que vas á misa ali? Entón eu non che vou. Vou cando é a puxa do jalo, cando é a puxa do jalo sí, porque sempre che trae un jalo bo para a casa ou dous. Pero se non hai bar para tomar un chiquito, non... Podía levar a bota tamén, pero bueno. Que habla a señora? Eu que sei, Anir, ainda non sei eu o que estou a falar. A ver, non sei de onde eres, Anir, pero aquí en Galicia, España, é che entroido, carnaval. Hai que disfrazar, entón estou che disfrazada, así na máis. E de momento non empecen a falar nada, tampouco non falo cousas de xeito, nin nada, pero bueno, a ver ao cura, pero el só eso, cando acaba a misa, eu para que vou ir á misa ver ao cura, se depois ao acabar a misa se ven para tomar o chiquito ao bar, se quedamos de vernos ali, e xogamos unha partida de dominó, batendo na mesa, cas fichas do dominó, sempre. Ti non serás o Polinardo de Traxo. A ver, ainda non encontrastedes un nombre, a min faime falta un nombre para hoxe. Eu non podo ir polo mundo dicindo hoxe que me chamo Nusca. Iso non se pode facer. A fasquía, vou ensiñar-te lá a fasquía, espera un pouco, vas para lá. Vas pensar que pode ir polo... A ver, vamos agora. Que? Mas sabes que se pode ir polo mundo con esta risa e chamándose Nusca, non? Entón, irme dicindo como me chamo. Como me vou a chamar hoxe? Deixe-me quitar vos aquí porque están-me chegando aquí os chismes. A ver. Non te das... Espera, que escoita que
Non son uns caperos hijos invernada, Señor Agustín, pois gústame. Acaba de chegar Cris, pois Cris, vouche contar unha cousa. Mira, estas gafas non me pegan nada, pero poñes agora por solo para ler, Cris, e estou buscando un nombre porque non podo ir polo mundo e chamándome Nusca hoxe. Hoxe teño que chamar de outro xeito. Entón estou preguntando como queredes que me chame. Señor Agustín é un bo mozo, claro que son un bo mozo, un chico é o que vou buscar media dúcia de mulleres, media dúcia de mozas japas que sepan traballar na horta, pois senón tampouco non as quero. Pois teño todo para facer, o gran ben aí, hai que fresar as leiras, hai que estender o arjeiro, e teño a caña aínda sin facer, así que cada canto hai que cambiar o palillo, porque só roen moito, ou non se roe, non? Hai por aquí alguén que coma palillos, así, porque xa non me vale, xa está medio esmolicado. Cada canto tempo se cambia o palillo, estou preguntando. Tío Juanito, Xelidaño, gústame, Xelidaño. Pero vou non ter que anotar porque non me vai a acordar. Os palillos para aquí, non sei cada canto tempo hai que cambiarlos. Rufino non me gusta moito, Lucho gústame, mira. Ese gústame, ao de Lucho gústame. Sanchouso hasta parece o nombre dunha rana ou dun sapo, Sanchouso. Parece que chapuzou. Non, Sanchouso non. Belarmino de Corrubedo. Igual lle parece mal a Belarmino, se está por aí de verdade, igual lle parece mal. Entón, casi será mellor non usar un nombre de ninguén. É mellor que me digades un nombre que vos pareça, que vos inspire confianza para esta persoa. Pero non o de ninguén, porque tabaco de liar e... Non me metades en berenjenales, que non sei. Ainda o palillo, que os vai pasar para outro lado. Mirade que maestría, mira. Unha maestría que esa ainda. E agora vou beber un chiquito de viño co palillo na boca. Hijo, cuidado, Isto xa é para profesionales. O do viño non me chista moito, vou ter que botarlle gaseosa sin que ninguén se entere. Vou ter que botar unha pouca gaseosa, porque senón así... Voulle botar unha pouca gaseosa. Non se entere ninguén, non creo que se entere ninguén. Bueno, ahora boto así, despois botamoslle gaseosa. Bueno, aquí vamos. A ver, Eladio, pareceme que non, que ten que ser un nombre que teña así un pouco máis de forza. Luchiño tampouco, Luchón, Luchazo, unha cousa que inspire forza. O Luchiño é un enclenque, eu son un tío fuerte, un tío, como dixo antes, unha que me gustou, teño que ir apuntando, Jumersindo tamén me gusta. Hola, Alba! Voulle mandar un biquiño a Lucía. Hola, Luci! Moi boa tarde! Aquí, de teu tío, Xelidonio, Bernardo... Onde vai o nombre que me gustaba? Ves? Cago no mundo inteiro, xa non apuntín e xa non me acordo. Chuco da Pinta gústame. Chuco da Pinta. Vou ir anotando nombres porque depois non me acordo. Aí vou eu. Que eu me viño no chan. Teño viño no chan, Dios mío. A ver, Chuco da Pinta. Chuco da Pinta está ben, a ver. Chuco da Pinta. Ideme dicindo que vos inspira de así isto, non? Ven mañá á estrada. E lá, que reparto na estrada? Se hai chourizos ou mozas, se hai mozas casadeiras, poder ser que teñan leiras. Para ir para lá vou, pero ir en balde non vou, porque para tomar un chiquito tamén o tomo aquí, Chámate Euquerio.
Hasta me fez aquí tío Joaquín, me ves, tío Joaquín, Xaquín, pero Joaquín, jústame, o tío Joaquín, vou a poñer tío Joaquín, así con J, mellor. Prudencio, pois Prudencio tamén me gusta, oítes. Vou apuntar Prudencio, que a min Prudencio non me disgusta, sabes? Prudencio, así, aí está, ala. Pois, a ver, Narciso, pero ti sabes o que é un narciso? Que iso é unha flor, e ainda encima que nace na primavera. Non vai comigo, eu sou un tipo rodo. O Narciso hasta foi aquel que se enamorou de si mismo, que caeu a poxo porque se enamorou de súa propia belleza. Ese era un non, era Narciso. De aí van a palabra o narcisismo, non? Quererse solo a si mismo. Non, Narciso non me gusta, non me gusta. Marcha que ten que marchar. María Pena, pois tío Joaquín gustoume, depois eu te direi se me quedo con ele ou non. Alquilino soname o fantasma aquel que había naquele programa que se chamaba Atilano, que tocaba a trompeta cando cantabas mal. Ora, xentiña do mundo, como di Nusca, ora entenderon que dixi todas as que estás aquí, porque, é a miña tocalla, Ana, unha tocalla que teño eu alá, polo sur, pola terra do sur, que marchou daqui, que diz que aquí tiña moito frío, a mí gustaba ir comer ben o churrasco, a iso gustaballe, pero é o peixe daqui, é o marisco, pero marchou porque lá fai máis calor. Entón, Aniña, ándoche un saludo, Aniña, ou estás por aquí pola terra, que o mellor tamén foi que viñeste para pasar aquí os carnavales ou os entroidos. Entón, pois nada, ándoche, non podo enredar, que teño, e non pode enredar, que ten que dormir, que ás 4 ten que coller a maleta e estás na terra, non che dixo eu que está na terra, e avísame media hora antes de se marchar, porque así, claro, non me fago chiquito. Pois a mí tesme que avisar antes de que estás aquí na terra, coño. Ana, así non pode ser, porque así tomamos chiquito, xuntos. Marcha para lá, de caloriño, bueno, ven uns días, bueno, logo. Estou segura que tamén te vestistes de choqueira, ou de choqueiro, estou segurísima. Pero marchaste moi cedo, marchaste moi rápido. Bueno, Secundino, pois Secundino non me disgusta, non vayas a pensar, te van a salir un montón de novias. Eu xa sei, a ver, isto é unha planta de tío que, que peslón. Tío Forza, eu son tío Forza, pero só vou querer mosas casadeiras, que sepan estirar arjeiro na leira, porque senón non as quero xa. Xa andas bolas está collido, María Souto. Non haberá uns por aí para... Teño a barba así, sin afeitar mal. Non me dixides nada. É que non fun ao barbeiro, tiña que ir ao barbeiro recortar. Bueno, non, si, xa anda bien... Das bolas non. Mercedes, dinos que guapo estás. Non estou guapo, xa o son. Un guapo. É con un pelazo. Pasa que a boina sempre me aplasta-me o pelo e teño un pouco provesido, pero bueno. Chuco. Chuco. Tiña que ser chuco de marujo ou algo así, porque chuco solo non, sabes? Parece que está como insensible, non, que va. Ten que ser chuco de algo. Nortello, pon aquí outra volta. Me pega, mira, teño chuco da pinta que me gusta, tío Joaquín, non sei, é Prudencio tamén me gusta. Xa miraremos. Eleuterio, Paco do Monte, Paco Francisquiño, logo, non? Fran, pos amigachos é Fran. Rogelio non, porque depois veme Rogelio Santos Queiruja quere ser así, non, Rogelio non. Gústame o nombre, pero
Depois dime que lle copín a ele. Que, por certo, vou á súa terra, vou á festa que hai no Porto do Son, porque vou a unha foliada, vou tocar a gaita. Vos sabíades que eu toco a gaita? Bueno, intento ás veces tocar a gaita. Eu vou tocar a gaita ao Son, á terra de Rogelio, precisamente. Sabedes que? Cada chupito que lle dou ao viño está un pouco máis bo. Debe de ser que vai aireando e cada chupito está un pouco máis bo. Non me amarga tanto. Ao final, ao final é que nin sequera lle vou botar gaseosa xa. Xa me vai a gustar así. Agora xa... Vou ir así, Espera que puse un palillo ao revés, a miña... Vou ir así co botella. Porque a mellor chego ali e non teñen viño da casa. E non teñen viño da casa, eu outro viño non quero. A non ser que sea un viño caro, que entón tamén cho tomo, pero a mí gusta o viño da casa. Entón, pois, así. Bueno, mira unha cousa. Hola a toda a xentiña do mundo, que che parece Jumercindo? Jumercindo, non me disgusta tampouco, pero tiña que ser Jumercindo de non sei quen, non se estila pola vosa terra. Cando lle chamades a alguén, sempre era alguén, quero dicir, nunca se di, non sei, Juan, por exemplo, non? Sempre é Juan de Felice, ou Juan de tía Pepa, ou tía Pepa de Antonio, ou algo así, non? Vou coller unha molepe, pero se vou, lévame un amigo no coche, conduce el. Eu deixo o coche na casa, xa, eu sou moi precavido, e cando bebo non conduzco. Entón, hoxe non vou conducir, hoxe vou á festa á foliada, vou libre. Hoxe non vou a conducir. Bueno, que vos ia a dicir? Quen pode comigo? Eu sempre o digo tamén, Veste, o que aprender a escupir, iso tamén queda ben. Forma como parte do atuendo, non? Caes un cacho de palillo e cúspelo así e queda ben, non? Queda auténtico, non me digáis, estou aprendendo. Pois está ben, bueno, vinito da baixo non, porque aquí hai un vinito que se é vinito da Bousa, pa leña ou pa calquera cousa chamase sempre vinito da Bousa. Entón, aquí xa temos un vinito, entón non vou chamar como ele, pois non vai a pensar que eu copín. Entendes? Benito nada. Pedriño, o Miñocas, pois non me disgusta, como é? Pedriño, pero Pedriño é moi pequeno, coño, eu quero unha cousa que sea fuerte, que sea potente, que diga, me cago en todo, un home plantado. O home do xeito, espera que te... O home do xeito. O home do xeito ten que... Non se pode chamar Pedriño. Pedriño, diz que Pedriño non. Non, Pedriño non me gusta. Nada que signifique cousas pequenas, non. A min tenme que ser de cousas xeitosas, grandes. Bueno, Sidonio xa non me vai a acordar. A min buscademe nombres que me vayan a acordar. Pois teño que apuntar o nombre para lle dixer á xente como me chamo. Bueno, unha pregunta seria. Chispa, que ainda non me contestastedes. Cada canto hai que cambiar o palillo? Que se está outra vez, mirade para aquí. Mira. Eu non sei cada canto tempo hai que cambiar o palillo. Pero xa levo 2. Ou non hai que roer tanto? Ao mellor o palillo é porque non hai que roer tanto. Vou cambiar de palillo. Eu penso que o hai que cambiar máis a menudo. E non roelo tanto. Non roes, ves? María, o conto é saber telo na boca e falar sin roelo, porque cando falas ten medo que me caia. Entón, digo que naxe con ele. Entendes? Unha
orella. Ah, chispa. Bueno, aquí tamén podía poñer un pitillo, ainda que non deixen de fumar, xa deixen de fumar, pero un palillo na orella non queda mal, tes razón. Moi ben, a miña amiguiña, moi ben, miña amiguiña. Mira unha cousa, vamos a enseñar non sei, sabedes que outro día fixen un cesto en condicións, Vamos a enseñar. Venga, agora chispa, só teño cheo, mira para aquí. Vos vedes para aquí que pedazo de frutero fixe. Cuidado, con cesto e todo. Sabedes o que é isto? Non sei se sabedes, conocédelo, non? Isto. Pois fixen este cesto outro día. Ai, cago na chispa. E hoxe, ai, que calor teño. E hoxe fixen este. Que vos parece? Ainda me dan os dediños todos, de facer, ves? E poñerlle as asiñas así. Porque non teño corres, este ano non teño corres, porque as miñas corres colleron unha peste. Colleron unha peste e marcharonme todas, puxáronseme feas, e xa pensei que non podía facer ningún xesto. Pero unha amiga miña, porque é chubo que ten ao ser boa xente, tes amigos por todo lado. Entón unha amiga miña díxome que tiña corres, que máis daba? Tuvenes que ir a apañar e limpalas, claro. Tampouco me dou o traballo feito, puñe coller as corres e teño para facer nada. Outro xestiño máis que a ver se o fago mañán. E tú en serio, aunque estea disfrazada de Chuco da Pinta ou de tío Joaquín. A min todo o mundo me chama tío Joaquín. A ver se vos fago un vídeo, porque eu xa teño no meu canal un vídeo de como fago estes cestos, a forma de facer este tipo de cestos. Vedes que aquí teño unha corre que lle colleu un pouquiño tamén a peste, coincideu aí, pero bueno, no fondo do cesto este non se desfonda, Entón, pois, a ver se vos fago un vídeo de como facer as asas, porque me preguntou moita xente. Entón, non teño moitas corres para facer moitos cestos, mas ainda me doen as mans, que facer un cesto destes doen moito as mans. Eu ás veces teño que pedir axuda para doblar as corres, porque estas corres son moi gordas, Dios mío, son chipa caniso. Aquí dice, hai un chiste que lle di un ao outro, non? Estaba o home a apañar as corres na leira e pasou polo camiño o veciño e preguntoulle, o que pasa que o outro estaba medio sordo, e preguntoulle, Manolo, que andan as corres? E dille desde lá, son pa un cesto. Bueno, home, logo non ves tomar o chiquito. E dille, as gordas pa caniso. Non entendía, entón o home contestou o que pudo. As gordas son para facer os canisos. Os canisos é como darlle un alce á baldera dos carros de vacas. Os canisos son como unhas beiradas que se poñían aos carros. Ainda que tamén se facían as grades, As grades, sabedes o que son as grades? As grades son, vamos ao caso que é unha cousa así, rectangular, feito de corres e de paus, larga, de 1,5 metro, 2 metros de largo, estreitinha, ainda ni sequera 1 metro de ancho, pónselle ao carro, enganchado, ao carro non, ás vacas, para desfacer os terróns, para preparar a terra, depois de labrar e fresar, e pásase a grade tamén, e queda como máis dereitiño o terreno. Agora iso non se fai, iso facíase antes, cando eu era mozo. Agora iso xa non se fai. Pero, bueno, eu de aprender a facer estas asas, que sabedes que son moi rudimentarias, que non vaiades a pensar que son tampouco destas de coleccionista super ben feitas, Eu sei o que sei facer eu. E ainda vou, que ainda sepa facelos. Igual ainda levo o cesto.
co disfraz xa me vai ben tamén. Bueno, pois o que iba, que eu de facer un vídeo, si me dá tempo, de como se fan as asas do cesto. E máis, para enseñar ben como botarlle o fondo, porque outro día preguntoume un chaval que mirou o vídeo de como fago o cesto e non sabe moi ben como rematar o fondo. Claro, facer un vídeo de como se fai un cesto en 15 ou 20 minutos é casi imposible, o sea, todo é imposible. Pero hai de facer o vídeo que faga e me descentrar máis no fondo e máis nas asas. Para que pensades, vai ao pelo. Moi boa tarde, José Manuel Fernández. Que tal? Eu comín esa fruta e non me acordo o nombre. Pois, podes dicir como se chama? Ajo na chispa negra. Podes vedela? Sabedes como se chama, xa? Pedro Lola de Currás, pero o de Currás vai chamar ao de Marías Vivas, vai-me a cabeza lá ao de Marías Vivas, entón, non sei. Un saludo desde Frouxeira. Ves, a mí gústame eses nombres. Frouxeira non sabía nin que era un sitio, siquiera. Aquí dice que teño Frouxeira cando realmente estou sin folgos. Cando estás sin folgos, estás Frouxeira. Pero non sabía que era o nombre dun sitio. Pois, vou deixar aquí, fruta de Arjón. Mas isto non é unha fruta de Arjón. A fruta de Arjón é color rosa, non ten pinchos. Isto ten pinchos, Ten pinchos que pinchan, que hai que ter cuidado, que estos espichanse como se foran os pinchos dos limoeiros, Sabedes que os limoeiros teñen uns pinchos de demo? Pois isto igual, Non é fruta de Arjón, non. Pero por aquí só dixeron, non vou a dicir can, pero por aquí só adivinaron. Unha, porque aquí todo o mundo di que é pitaya. Pitaya non é. Pero miña nai chegou agora e di, pero ten bigote. Claro que teño. Témolo todos e todas, Pasa que algúns quitádelo, que vos dá vergonza. Pero eu... Bueno, unha persona acertou o que é isto. Non é pitaya, coño, para a pitaya. Pois non é pitaya. Hai quen adivinou. Pois, sí, agora xa está empezando a adivinar xa todo o mundo. Dou-vos tempo a ir a mirar a Wikipedia ou que? Dios mío. Bueno, pois dentro dun mes ou así, no de abril, para vos enseñar, para plantalo, hai que plantar así ao ladiño dunha alambrada, porque eu gustalle trepar. Voulle dar outro chiclán aquí ao chiquito do viño. Que xa vos dixo, agora xa non lle fai falta tanta gaseosa. Ao principio, dixo eu, voulle ter que botar 1 litro de gaseosa que non se entere ninguén. Pero... non vou botar gaseosa, agora xa está máis bo. Debeu de perder o bravío. Evaporouse o bravío ao chiquito de viño. Vai se lle evaporando. Ti tes o árbol, non é un árbol. É unha planta. Hai que plantalo todos os anos. O viño, cuidado, que o viño cando empeza a non amargar e a saber ben, están dicendo que nos temos que ir. Témonos que ir. Cando o viño deixa de amargar é que ao mellor se bebestes bastante. Se non, sempre hai unha palabra clave para dicir, para saber se tes que deixar xa de tomar viños ou calquera outra bebida espirituosa. É dicir a palabra helicóptero. Así de simples, para que vos acorde de contado. Ti di, cando salas da casa de festa, ti di a palabra helicóptero.
Se te sale ben, non hai problema, podes tomar outro viño. E cando che acordes volve a ser helicóptero. Se en vez de helicóptero se dis helicóptero, se non che sale moi ben, igual ainda podes tomar outro viño máis. Pero se cando queres dicir helicóptero, che sale helicóptero, deixa para mañán xa. Xa te que deixar de tomar viño. Pois eso. Acabo de entrar no directo, Rosario. Rosario, é que teño que ir aí a unha festa, a unha foliada. Vou tocar a gaita e chamaron a un gaiteiro. Entón vou de gaiteiro. Chega tarde para me bautizar, a non ser que me digas un nombre que me guste moitísimo e cambio de nombre, pero que dime con Chuco da Pinta, Tío Joaquín ou Prudencio. E mira, se me chamo Prudencio ainda teño que ser de alguén. Prudencio de Manuel ou algo así, sabes? Ou de Lola Cachena, por exemplo. Sabes, Prudencio de Lola Cachena está ben. Porque aquí todo o mundo ten que ser de alguén. Encántame o teu disfraz. Eu estou disfrazado, Está moi engañada. Pasa que me puse un rapo, afeitime un pouco. Afeitime. E puse unha gorra dos domingos, porque a gorra é máis así, non? A gorra, a ver, ben posta, Prudencio, así. Queda algo grande, creo que me queda algo grande, que me tiño que quedar algo máis xusta, pero así, con xeito, carai. Un pouco de xeito a poñer as cousas. Hoxe vou de festa. A onde vou? Hoxe vou a unha foliada. Vou tocar a gaita, se vos lo dixen. Xelidonio do Caniso. Pois Xelidonio do Caniso hasta tuve un amigo que se chamaba parecido e tamén che vou dicir unha cousa. Eu para chamarme como alguén que non está aquí Dios o teña na gloria, que tiña un amigo morreu de borrachera. Non foi capaz de chegar á casa. Caiu nunha pousa d'agua, se non se foi capaz de levantar. Se non era capaz de dicir helicóptero. Non tuve en conta. Entón, ese nombre non. Ese nombre non me acaba de convencer moito, Pero eu xa como Fogueiros. Escoita, que aquí dixeron unha cousa que non entendo, E non creo que sea por falta de viño. Ten cuidado que de aquí a poquito se la fue Virgo a la Juana. Cuando vino de vuelta. La Juana, pues cuando vino de vuelta la Juana ya nos entendemos. Y había regueiros en el camiño, y había penedos detrás de los penedos y cosas desas. Entón, Floreano dos Bois. O dos Bois, gústame, Prudencio dos Bois, porque Floreano non me vai a acordar. E máis Floreano, iso é moi feminino, porque Floreano parece que diz que é de flores. Eu de flores non che son. Eu son che de palillo porque deixei de fumar. Porque senón ainda tal, pero dos Bois, Prudencio dos Bois. Igual me chamo Prudencio dos Bois. Vai a meter outro chupito de viño. A parte do palillo. Vos vistedes que estilazo teño? Eu non sei se viste para mí, Para outro lado, E só paso para aquí nun plis-plas. Fijadesvos que logo lle collín un trancanillo. Mira, que vos parece? E agora fago así para tomar o chiquito e listo. Ollo, o viño mellora co tempo, Debe de ser que evapora o bravío, porque ao principio era moi bravo, pero agora xa está bo. Agora xa vai, xa ben. Agora non ten mal ningún, non? Boas tardes, teus seguidores desde Gran Canaria. Tío Joaquín, gústame moito. Tío Joaquín tamén me gusta a min, oístes?
sona fuerte, potente, non? E máis aquí hai unha canción que non sei se moitas de vos a mellor vai vos acordar, que dicía: Joaquín, Joaquín, non sabes o que vin, un gato na ventana tocando o violín, ao revés. Eu non sei como toca un gato o violín, e menos ao revés, na ventana colgado. Pero a canción dixe así. A quen lle acorda esa canción? Temos que acordar. Temos que acordar. A forza vos ten que acordar. Belarmino da Maruxa tamén me gusta. O que pasa é que Belarmino non me vai a acordar cando me pregunte como te chamas. Eu vou dicir, non sei que de Maruxa. Vai a pensar que é porque vivi moitos viños, é que non me acordo, entendes? Ten que ser un nombre que me acorde. Eu que sei, tío Joaquín a min acórdame. Tío Joaquín vai me acordar. E Chuco da Pinta tamén, é Prudencio dos Bois. Prudencio dos Bois, cuidado, que ten o seu aquilo, ten o seu intranquínculis, non me disgusta, rapaces, non me disgusta. Bueno, pois, Joaquín, non sabe, ves como sabe ela? Moi ben, non sabes o que vi, un gato na ventana tocando violín, ao revés. Pois así che, home. Fai unha homenaje ao geiteiro de Soutelo de Monte Sabelino. Que cuyo, eu non lle podo facer homenajes a ninguén porque me tô unha vergonza. Xavier, vamos a ver, Xavier. Eu teño unha gaita con un folcativo de ovella e estou aprendendo ainda a soplar nela. Tampouco non é que sepa moito, Un día vos de dar un concerto, se queredes dou-vos agora. Pero tamén vos direi que cuidado, eu non estou ainda para dar homenajes, home. Unha foliada, sí, porque como tocan todos, que vayan tocando, entendes? Eu se me engaño con darlle aos dedos así, tamén só teño solucionado a papeleta, deixo que toquen os demais, entendes? Pero agora eu solo meterme así a unha... Que ora, me cago na chispa, se son as 10 menos cuarto, se me teño que marchar, porque senón me dá tempo a chegar. Non lle fago homenaje a ninguén porque non teño categoría suficiente aínda tocando a gaita. Así que... Vigor es bonito, nunca fui... Quen é de Vigor? Eu non sabía que Vigor era un sitio. Vigo es bonito, nunca fui, soy de Barcelona. Coraima, tes que vir a Vigo e tes que vir a mirar todas as rías baixas, porque todas son moi bonitas. Entón, pois eso, Xamucho, do Lobo. Xamucho xa tampouco me vai acordar. A min dixídeme nombres de toda a vida, o que se lle poñía sempre aos rapaces, que agora xa non se sabe chamar polo nombre. A min dixídeme nombres, pois, non sei, Manolo, José, Antonio, Pepe, Ramón, esas cousas, sí, esas cousas acordan, pero a min se me dixídes nombres deses, Comercindo do Boi, bueno, xa teño Prudencio dos Bois, non vou a ser tantos bois tampouco non teño. Boi con ter un tamén se che chega, depois para unha duxa de vacas. Entendes? A que hora é a festa? Tío-me que marchar. Tiña que estar ali ás 6, non me dá tempo de chegar ás 6, pero bueno, ande esperar por min, que as autoridades sempre esperan pola estrella, e a estrella non ten problema en... Bueno, ten o viño, o sumo da... Ai, cada... É viño, coño, o sumo de arándanos. A ver, rapaz, o quen o está dicindo? Mercedes, me cago no chispo, Mercedes, mira para aquí. Que vai a ser este sumo de arándanos? Está viño tinto da terra, se manchín o pantalón todo, se manchín o pantalón todo. Este é viño da casa, do bo. Bueno, pois vou vos a contar unha cousa. Voume chamar Tío Joaquín. Tío Joaquín dos Bois. Joaquín dos Bois. Ao final vou a mezclar dous nomes e voume chamar Joaquín dos Bois. Que vos parece? Pois así me vou chamar. A ver, vou vos enseñar outra vez a fasquía que teño, porque... Antes de marchar, porque... Marchar hai que marchar. Nada, pois si... A ver, aquí así... Que vai ben. Xentiña, saludiña con sentido pasade ben
non vos olvidedes de volver para a casa, nin vos olvidedes de dicir helicóptero de vez en cando. Cando non seades capaz de dicir helicóptero, deixa de tomar viño, depois tomade o sumo de arándanos. Ala, veña, que vai a ver. Ai, me cago na chispa. Xantiña, Vico, ala, hasta logo.